como facelo. A educación para a cidadanía global debe estar tanto no deseño das materias como no seu desenvolvemento, ademais de formar parte da súa avaliación. Os seus eixos deben ser sensibilizar, formar, investigar e actuar interconectando o local co global. Canto máis global, interdisciplinar e continua sexa a proposta, máis significativa será. Pois aínda que se pode traballar desde calquera materia, destacamos que unha das vías con máis potencial de integrar a educación para a cidadanía global é a través dun proxecto de centro. As fases de forma orientadora para facelo son as seguintes. Análise dos puntos de partida de cada xente implicado. Delimitar o campo de estudo en función das necesidades detectadas. Determinar as demandas formativas de cada xente derivadas do tema de estudo. Fixar as demandas pedagóxicas. Establecer os principios e valores que sustentan o proxecto. Marcar as funcións de cada xente. Establecer estrategias para dinamizar os espazos de reflexión e participación. E deseñar actuacións desde unha perspectiva curricular integral. Ademais, nesta fase, elexido tema sobre o que se vertebra o proxecto e os principios e valores que o sustentan, deben definirse para cada materia ou área, curso e etapa implicada os obxectivos do currículum e da educación para a cidadanía global que se van a acadar, explicitando a relación local-global que se vai traballar, as metodoloxías a desenvolver, as relacións de actividades e ou accións, os recursos necesarios e a proposta de avaliación. A seguinte fase será determinar as demandas organizativas derivadas do tema de estudo e facilitar a posta en práctica das propostas formuladas. Debemos tamén ter en conta as seguintes cuestións. Cantas máis áreas e materias se impliquen na experiencia, maior disponibilidade de tempo no horario escolar. O compromiso persoal e a temática son os factores máis decisivos nas iniciativas de educación para a cidadanía global. O traballo colaborativo axuda na solidez, continuidade e satisfacción do proxecto. A experiencia debe incluirse na dinámica curricular e organizativa das áreas e materias e do centro educativo. O profesorado, o alumnado e o centro en xeral deben superar as rutinas curriculares, metodolóxicas e organizativas para aproveitar toda a potencialidade do proxecto. Outros espazos que reforzan e dan apoio á inclusión curricular da educación para a cidadanía global poden ser as áreas de tutoría, a biblioteca, os recreos, o comedor, as diferentes comisións do centro educativo, as actividades extraescolares. Tamén debemos contar con axentes cómplices, como as AMPAs, calquera administración ou servizo da contorna, concellos, servicios comunitarios, entidades socioculturais, etc. Como formarnos? A formación sempre é importante. Remárcase que a nova lei educativa comprométese a introducirla no sistema de acceso ao corpo docente dende o 2022. E que todas e todos os docentes en exercicio recibirán formación antes do 2025. Ademais, tedes este curso.